Con motivo do Día Mundial da Arquitectura, que se celebra este luns, representantes do Colexio de Arquitectos visitaron hoxe a aldea de San Vicente de Leira, en Vilamartín de Valdeorras, arrasada polos incendios do mes de agosto. O lema deste ano, a arquitectura que coida, vai dirixido precisamente a rehabilitacións e a conservación do patrimonio, entendidas como espazos de acompañamento de quen as habita. 120 edificacións quedaron moi danadas nesta parroquia de Vilamartín de Valdeorras polo lume. 15 destas casas eran a vivenda habitual dos 30 veciños que viven aquí e o resto segundas residencias. Hoxe a visita, entre cascallos, tiña como obxectivo atopar o xeito de acompañar os veciños que o perderon todo e ver como planificar o desentullo e a reconstrución. Hoxe vimos aquí a escoitar os veciños, a escoitar directamente de primeira man cales foron os seus problemas, cales foron as situacións que tiveron que vivir esa noite e agora como podemos axudar. E o que os arquitectos escoitaron dos veciños foi a situación que teñen desde que perderon as súas casas, que non lles deixa acougo. Encantaríanos que axilitaran esa burocracia, porque eu non podo redactar un proxecto de rehabilitación da vivenda se non se van a facer todavía a cargo deses escombros. Eso alarga os plazos e despois tamén temos os problemas dos perigros inminentes. Ora, metémonos no inverno, choivas, temos todo o pobo, todavía estamos convivindo co cadáver do noso pobo. Eso é un peligro constante. Si tuviéramos un buen acceso, esas viviendas que son catalogadas como segundas, seguro que eran primeras viviendas, segurísimo. Y con los 70.000 euros que dan, no nos da ni para los desescombros, ni para el proyecto, ni para levantar los cimientos de la casa. Que pedimos ao Colexio de Arquitectos si eles teñen algunha posibilidade de facer un proxecto de urxencia, algo que determine cuáles van ser os pasos a seguir. Desde o Colexio de Arquitectos insisten na necesidade de colaboración de todas as administracións. Que non se trata só dun proxecto de desescombro ou de rehabilitación puntual de algunhas vivendas, é dicir, isto necesita un plan integral, un plan que poida abordar primeiro o levantamento de toda a cartografía destes espazos, pero despois priorizar cales deben ser as primeiras actuacións que temos que facer. O Colexio de Arquitectos habilitou un fondo de emerxencia para cubrir os gastos de tramitación dos proxectos. Ademais, máis de 170 profesionais ofrecéronse para colaborar nos proxectos de reconstrución.